de Santiago hai unha tiradiña. Chegamos a Siña e comemos un queixo de tetilla. Carmela, non che falta un pouco para Compostela. Volverá a quitar máis a berenguela. Se chegas en Cheira, porque isto hai que facelo antes dos 40. Antes dos 40. Fai sol e vai suando un montón. A ver quen vai traballar o luns. Traballar o luns. Eu deseches máis que un tractor. Hai que descer e así resistir, e así poder vir. E chegas, ves a zona bella está feitada de pedra. Outros pelegrinos teñen a cara máis fresca de xente enteira. Non como a ti que estás morrendo, ai Carmela. Vas a tua oficina a buscar o Compostela e ao chegar ali te atopas esa merda de sorpresa. Unha tipiña que che di con cara seca 100 kilómetros máis, ou se non está incompleta. Fai sol e vai suando un montón. A ver quen vai traballar o luns. Traballar o luns. Eu deseches máis que un tractor. Hai que descer e así resistir, e así poder vir. Viro, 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 viro para Pepe. Viro, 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 viro para Pepe. Viro, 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 viro. Non hai albergue. Vaya tragedia, ti case a palmas e non valeu para nada.